Pois estamos no Carballiño aquí na Praza de Abastos, aparte un día de feira, pois que mellor día que celebrando o Quero o teu mercado, é unha campaña internacional, un día internacional dos mercados, das plazas de Abastos, e poñendo en valor esa importancia que teñen como tracción hacia o comercio local. Todas elas, como sabemos, están en núcleos urbanos moi preto dese comercio local e fan un elemento tractor moi importante para a dinamización comercial dos entornos. Eu quero agradecer a participación dos concellos, é unha campaña que se desenvolve tamén da man dos concellos con as súas actividades, e nós o que facemos é un reparto de material e entre todos nós o que queremos é achegar a xente aos mercados con estas campañas de dinamización, pero tamén intentando mellorar o que son a modernización dos mercados, e aí con proxectos importantes como que vimos de asinar co Concello de Carballiño. Quero agradecer ese compromiso coa súa Plaza de Abastos cun proxecto de preto de 1,5 millón de euros coa colaboración da Xunta de Galicia, a Deputación de Ourense e o propio Concello. Unha obra pois que está ahora en fase de licitación, e no que queremos é modernizar eses mercados para que se incorpore a esa rede de mercados excelentes galegos. O que queremos é ter un conxunto de ata 25, como mínimo, mercados excelentes de aquí a 2030, na que podamos facer unha rede de dinamización para dar a coñecer o mellor do produto galego, o mellor do sector primario, o mellor das nosas carnes, os nosos peixes, as nosas verduras, as nosas froitas. Por lo tanto, pues animar a toda a cidadanía a apostar polo mercado local, polo produto fresco e de proximidade do mercado local. Hoxe é un día de ledicia porque estamos para intentar que se mova o mercado, traendo unhas catas, unhos pinchos, axudando a xente facendo unhos regalos dunhas bolsas, pois eso, axudando que se mova o mercado. Temos unha aposta moi forte por este mercado de Abastos do Carballiño, e o que queremos é que dinamizar o sector e que dinamizar o que é o Concello de Carballiño. Moitas grazas a todos e disfrutar do día, que hoxe é un día de feira e un día de pulpo.